Hola, boa tarde a todas e a todos. Bueno, primeiro, como sempre, moitas grazas por estar todos aquí un ano máis, porque ademais acabo de dicir un ano máis, pero non é un ano máis, é un ano moi importante para todas e todos os que vimos loitando desde hai bastante tempo por lembrar a memoria de Alexandre, que o 75 cabo dano desa auténtica atrocidade que cometeron con el simplemente por ser coherente co que defendía, e porque moitas veces a forza das balas tenlle máis medo a esa outra forza, que é a forza da coherencia, da razón e da paz, e iso todo é o que tiña Alexandre. E 75 anos despois, 3/4 de século despois, esa coherencia, esa paz, esa forza aínda segue a arrepiar a moita xente que o quere negar. Por esa razón, neste 75 cabo dano, pois quixemos premiar unha persoa valente, que tamén nestes tempos difíciles que nos tocan para lembrar a todas as persoas que foron vilmente asasinadas, ou como ben dicía Xosé Luis Bóveda no acto de Bóveda, dobremente asasinadas, primeiro coas balas e segundo co esquecemento. Como por desgraza o asesinato das balas xa non o podemos remediar, pero do esquecemento sí podemos porlle remedio. Pois por esa razón este ano queremos que o premio que desde hai algúns anos vimos entregando todos os 17 de agosto, a memoria histórica, porque como tamén moi ben se decía na caída, Alexandre Bóveda encirra na súa homenaxe a tantas mulleres e tantos homes que tamén caeron vítimas da barbarie e do desprezo que seguiu esa barbarie. Pois por esta razón este ano queremos que o premio sexa para unha persoa que ademais investigou outros e outras moitos que, como Alexandre, nesta comarca de Pontevedra foron vítimas desa represión absolutamente salvaxe e irracional que aínda moitos con eses disfraces de neodemócratas e amparándose neses disfraces pretenden seguir silenciando e calando. Esa persoa é Xosé Álvarez Castro, o que temos aquí connosco, o que lle agradecemos fondamente que respostase a nosa invitación, que leva xa varios anos loitando por recuperar eses nomes, moitos dos cales puidestes ver nese taboleo, nese panel que foi instalado a carón do monumento a Bóveda Ampollo, que leva desde hai anos traballando incluso en internet nun blog desde o ano 2006, se non me trabuco, que foi presentado esta asociación, sempre con vos, e xa cando fixera a presentación nese ano 2006 aló na Galería Sargadelos, Xosé Álvarez xa tiña, no moito acto de presentación, xa tiña presentado todo o que traballara el ata daquela con nomes de represaliados entre aspas axustizados, porque neso nin era xustiza nin era nada aquí en Pontevedra. Este é un xeito de agradecerlle o seu traballo e a luz que quere dar sobre este tema tan escuro ou tan escurizado por outros. Eu só quero darlle protagonismo ao auténtico protagonista desta homenaxe que é Xosé Álvarez Castro, o que lle pido que se dirixa aos presentes. Que decía que en estes momentos o mellor é ler o que se vai a decir, porque aunque se diga algunha inconveniencia, polo menos vai ser unha inconveniencia reflexionada, non? Entón, en primeiro lugar, eu desexo mostrar o meu agradecemento á Fundación Alexandre Bóveda pola concesión deste premio, e grazas tamén ás persoas que sempre tiveron palabras de ánimo, compañeiros historiadores como é Dionisio, Andrés, Serafín, Morgade, moitas deles están hoxe en día hoxe aquí,
tamén grazas a Marisé, evidentemente, e aos compañeiros de outras entidades coas que traballo, como é Cedo Feita e como é Sempre con vos Tiranía pola Verdade. É unha honra para min recibir este premio por varios motivos. Un deles é polo nome que leva esta fundación, por Alexandre Bóveda, como dixemos antes, referente indiscutible para moitos de nós, dende o punto de vista tanto ético como de compromiso con Galicia, e tamén polas persoas que en anos anteriores recibiron este premio, as que eu admiro moitísimo, non? Entendo, ademais, que o premio, máis que unha distinción persoal, é unha distinción a todas, representada en min, non? Pero a todas aquelas persoas e entidades que dende fai anos veñen traballando na recuperación da memoria histórica e na divulgación da mesma. Por lo tanto, tamén quero compartilo con todas elas. O objetivo dun historiador dice que é comprender e facer comprender, non? Para comprender, pois hai que investigar, buscar, analizar, interpretar, para formar coñecemento. Pero ese coñecemento hai que divulgalo cara á sociedade. Unha investigación que non chega á sociedade non é unha investigación que este perfeccionada. Por lo tanto, a miña forma de ver, a divulgación é a nosa gran tarefa pendiente, non? Cando se escoita falar de recuperación de memoria histórica, non debemos esquecer tamén que a memoria sempre estivo presente. Quer dicir, o que ocurre é que estaba presente, omnipresente por todos os lados, e sigue estando. É a memoria dos vencedores. É dicir, nós o que queremos é recuperar a memoria, pero a memoria dos outros, a versión dos vencidos, que é a que estivo oculta, non? Desde Pontevedra, dende anos do medo, eu sempre optei por divulgar esa versión. Divulgar os feitos, as historias de vida das persoas da nosa bisbarra comprometidas coa defensa dos ideais democráticos e, sobre todo, de aqueles que, por non ocupar postos relevantes de tipo social ou de tipo político, permanecen moitas veces no esquecemento, non aparecen nos monumentos, nin aparecen nas placas das rúas, e moitas veces nin as propias familias nin a maioría de nós coñecemos nin quen eran, nin como era a súa cara, nin como foron as súas palabras e as súas obras. Porque ademais do coñecemento dos feitos, pensamos que debe haber un recoñecemento social desas persoas. E non falo, como se fala moitas veces, de recuperar a dignidade desas persoas. Esas persoas non teñen dignidade ninguna que recuperar porque non perderon a dignidade. En todo caso, quen perdeu a dignidade foron os asesinos. Eles non perderon a dignidade. Eu quixera que fixéramos unha reflexión que nos din a nós os nomes de Elmiro Dios, de Manuel Amoedo, dos irmáns Gama, de Jacobo Abraham Svarsky, de Elvira Lodeiro, de Consuelo Acuña, de Víctor Moldes, e así varios centos. Por lo tanto, dar a coñecelos, esa é a tarefa que debemos de ter. Escoítase dicir moitas veces que non hai que reabrir feridas, e os que falan así esquécense de que as feridas debemos de limpalas, debemos desinfectalas, si queremos que cerren de verdade. Si non facemos iso, evidentemente as feridas cerrarán, pero cerrarán en falso e en calquera momento se volverán a abrir. Por lo tanto, só aclarando responsabilidades e divulgando os feitos da maneira máis rigorosa posible, poderán curarse completamente as feridas do conflito e este conflito pasar definitivamente a ser historia. Pero tamén eu penso que debemos atender a unha componente pedagóxica, tentar explicarnos o porqué do terror, por que se tortura ou mata, que debe ocurrir para que unha persoa normal, podíamos dicir así, vexa como inimigo da noite pa mañán o seu compañeiro de traballo ou o seu veciño. Que procesos psicolóxicos ou sociais fixeron posible que o odio, a brutalidade, o asesinato se converteran nunha conduta legitimada pola sociedade. Este tipo de terror
non se explica pola existencia duns cantos criminais, dun Vítor Lís, dun Chalán, dun Mirón, dun Raña, senón que fai falla a complicidade ou o silencio de importantes sectores da sociedade que colaboraron denunciando ou mirando para outro lado. En determinadas situacións, cunha propaganda que modela o outro, que nos lo presenta como obxecto de odio, moitos destes cidadáns libres de toda sospeita amosan o seu lado oscuro e amosan a violencia que levan dentro. E para rematar, quixera tamén adicarlle o premio a todas as persoas que ao longo da historia, nos anos de medo ou na actualidade, sufriron e sufren a persecución, a tortura, o asesinato ou a injustiza. Gracias. Imos de facer entrega a Xosé Álvarez Castro dos premios en que consiste, bueno, este modesto recoñecemento ao seu labor. Amalia Bóveda vai facer entrega dun grabado coa imaxe de Alexandre. Xosé Luis Bóveda vai facer entrega dunha placa con ese escudo que soñaran Castelao e Bóveda.